Benvidos e benvidas ao Minific. Podes aplaudir, sí. Desafogamos xa dentro do principio. Bueno, primeiro e antes de nada, benvidos e benvidas a todos os directores, actrices, técnicos de son, de imaxen. Moitas grazas ás familias por vir hoxe aquí a compartir este día con nós, e os mestres e as mestras, que seguro que algo aportaron tamén a estas curtas, que vamos a ver hoxe na gala, vale? Teño que dar a benvida tamén a todos aqueles que estades alá fora, véndonos dende as pantallas en directo, en streaming. Así que tamén benvidos e benvidas a vos, que podedes compartir esta gala de escolas con nos aquí en Bueu, porque aquí, vamos, o centro social está a tope. Bueno, vamos a presentar un pouquiño a todos os que estamos por aquí arriba, vale? Porque así xa rompemos o xeo. Eu son Olaya e son un pouco a que vai a guiar esta gala e vai disfrutar de todos e de todas vos. E vou a pedir un aplauso moi grande para Martín, que é o encargado de poñer a música e o son. Vamos a dicirlle que saia, que se presente. El é o que vai a poñer o son a esta gala infantil de escolares durante toda esta xornada. Leva traballando un montón e nos ten preparado ao final de todo, para os que estamos aquí no centro social, un pequeno xogo de adiviñas con música, pero bueno, xa chegaremos a esa, non vou adiantar nada máis. Pero tamén hai outra persoa, verdad? Que teño aquí, que parece que está así sen mirar para nós, porque está super concentrado coa súa tablet e está proxectando, bueno, imaxes, e é o que nos vai acompañar coas imaxes que vamos ter aquí, vale? Ele é Marta Eger, é ilustrador, e tamén quero un aplauso para el, por favor. Bueno, hoxe é o día do Minific. Xa sei que todos e todas estades desexando ver as vosas curtas, estas curtas finalistas, as 3 curtas de cada categoría, pero antes de comenzar con elas, vou vos contar que hoxe, no día especial do Minific, non solamente vamos a ter esta gala, sino que ademais poderemos disfrutar de máis cousas. Marc, a ver se nos podes poñer aquí o planning de hoxe, para que todos os nenos e nenas que están aquí e os que están nas súas casas saiban que outras cousas poden facer en Bueu relacionado co cine no día de hoxe. A gala Escolas Galegas, claro, que xa empezou e xa estamos nela, non? Un aplauso, bueno, vale. Este aplauso é para vos, porque sin vos nos poderíamos levala a cabo, vale? Despois, durante todo o día, entre as 12 e a 1:30 e pola tarde, entre as 4:30 e as 6, teremos un espectáculo titulado A Feira das Ilusións. Como se chove un pouquiño agora, esta Feira das Ilusións estará na Sala Amalia, xusto aquí enfrente do centro social, nada máis a ir. Son pequenos pases de 15 minutos, donde hai unha instalación artística a través de zootropo e prasinoscopios e outros inventos cos que descubriremos como surdiron as imaxes en movimento da man da agrupación burgaresa e Rabundo Pelele. Eles nos ofrecerán un pequeno paseo pola historia dos xoguetes ópticos e as ilusións visuais, así que vos animo a que veñades a mirala, vale? Pero, e que vamos a facer despois das 6, cando remate toda esta instalación artística? Moi fácil, pois facemos cola no centro social, porque ás 6:30 nos teñen preparado curtas en familia, para pequenos e para maiores, para todos, para disfrutarlas xuntas. Ás 6:30 aquí no centro social teremos outras curtas, algunhas veñes de outros países, que poderemos disfrutar en familia. E este é o plan do Minific. Claro, hoxe é a guinda final, pero resulta que aquí no centro social, durante toda esta semana, estivo cheo de nenos e nenas como a vos,
que viñeron aquí dos coles do redor a ver curtas e tamén disfrutaron. E todo isto faise porque este Minific forma parte do Festival Internacional de Curtametraxes. Este Minific é a guinda final de todo este festival que se festexa todos os setembros. Pero para que vexades e saibades quen organiza todo este Minific, temos a María Rey, que é a que coordina todo isto e todo o que vamos a ver hoxe. Un forte aplauso e aquí está. Bo día a todos e a todas. En nome de todas os que facemos o Cigüeo, quero darvos a benvida e agradecervos que viñerades hoxe ata aquí, de sitios moi lonxanos. E viñades hoxe aquí porque vos fixestedes curtas no cole, nos vosos centros de ensino de secundaria, e presentastedes as curtas ao noso certame. Todo isto que vedes aquí para vos, para que podades vivir a experiencia de participar nun festival de cinema dende dentro. É a nosa maneira de apoiarvos, de darle visibilidade ao que facedes e de premiarvos. Agardamos que disfrutedes moitísimo desta gala. Esta gala conta co apoio de Calandraca Editora, que fai posible que estén Marc, Olaya, Martín, aquí con nós, e que ademais vos vai a regalar un lote de libros chulísimo para que levedes para os vosos centros de ensino e que estamos seguras de que van a servir de inspiración para futuras pezas audiovisuais. E tamén conta co apoio da Fundación Novas, que un ano máis apoia o festival e o leva facendo na contorna dende o ano 1993. É unha fundación que fai unha labor increíble a prol da lingua e do ensino e da cultura. Entre as asociacións que apoia está o Figüeu, polo que le estamos moi agradecidos. E, bueno, sen máis, agardo que isto empece e que vexamos as vosas creacións na gran pantalla. O sea, que disfrutade moito. Graciñas. Bueno, pois eu creo que xa podemos empezar a presentar e imos comenzar coa categoría de Educación Especial, Infantil e Primaria. Neste Festival Internacional de Cinema de aquí de Bueu, vamos a ver se sodes capaces de adiviñar quen é a primeira curta finalista que imos mirar. Marten preparada algunha pista para poder ensinarnos e descubrir cal é esa primeira curta. A ver si sae. Será unha curta de aquí cerquiña? Será unha curta que vende moi lonxe? O que é seguro é que é o de infantil, o de primaria ou de educación especial. Deixamos os pequenos primeiro, con permiso dos de secundaria e bachillerato, que sei que andades por aí. Vale? É unha curta que trata dun bosque. Alguén truxo unha curta que trata dun bosque? Vosotros, verdad? Sí. Veñen todos uniformados, os que non os bichedes todavía. Os directores e as directrices desta curta, veñen uniformados con árbores, porque a súa curta titúlase Árbores no camiño. Veñen de Lalín, ni máis ni menos, É o Colexio de Educación Infantil e Primaria Xesús Golmar e están agora en sexto de infantil. Vimos darlle un aplauso ben grande. Esta será a primeira curta, pero temos 3 finalistas, de todos os colexios que mandaron curtametraxes aquí o Minific, hai un segundo finalista, unha segunda curta. A ver se nos dá unha pista, Marc, para poder adiviñar de cal se tratará. Que será? ¡Oh! Unha cacharela. Ui, eu creo que quenta, Se ve calorciño nesta sala. ¡Ah! Saltou algo por aí. Xouviñas, lume, cacharelas, fogatas, xouviñas. Bueno, está ben claro, ¿no?
Aí estamos, sí señor. Non seredes vos os actores, actrices, directores e demais profesionais que fixeron esta curta? Pois eles e elas do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Torre de Hércules da Coruña trouxeron esta curta, Misterio en San Xoán, nenos e nenas que agora están en quinto de Educación Primaria, e que isto, bueno, eu xa sei que en Coruña e o día de San Xoán en Riazor aquelo é unha locura, verdad? Pero esta curta trata sobre outra playa pequeniña, verdad? Que ali ao lado, que se chama Praia das Lapas, pode ser? Sí. Bueno, non conto nada máis, Vale? E imos presentar a terceira curta finalista, Marc. Temos de todo, temos bosque, temos mar. A ver que nos traen agora. Faise derogar, Como aguantan os que xa saben cal é. Ui, es un paxaro. Ai, non. Ui. Dios mío. ¡Vamos! ¡Sí, señor! Esta curta titúlase O Pirata Chocalleiro. Chega do Colexio de Educación Infantil e Primaria de Torrecela, de aquí cerquiña de Cela de Bueu, nenos e nenas de cuarto e quinto de primaria agora. Aplauso para eles. Vaya pirata, Non vos dará medo se é tan feo como este na curta, non? Non, podemos visionar entón as curtas, parece vos? Sí, as vemos? Bueno, pois entón, preparados e preparadas, que imos ver estas tres curtas finalistas. A ver, que tal están? Agardamos que vos gusten. Grazas. Arrima aí, que yo. Pregón e súa nai percorrían os postos da feira, cando de súpeto que ven porcos acaban de escapar. Tranquilos, eu son quen te pillanos. Pregón escapou tras eles. E correu, ata que os perdeu de vista. Entón, cando quixo volver, mirou ao lonxe, pero onde está o campo da feira? Onde está a miña mamá? Estaba perdido. E voltouse a chorar. Decidiu achegarse a un eucalipto para repoñer forzas e poder pensar. Pero asustouse. Disca de aquí, rapaz. Deixa de molestar. O cativo pillou tanto medo que recuou cara atrás. Camiñando atopou unha mimosa e pensou: seguro que a mimosa me vai axudar. Pero a mimosa rosmou: deixar aquí, rapaz, e deixa de molestar. Pregón estaba moi triste. De súpeto notou que algo lle rozaba as meixelas. Que che pasa, meu rei?
perdín a miña mamá e non a por atopar. Busco o carballo da manteiga. Seguro que ali está tua nai. Mais, animado, voltou a andar. Camiñou seguindo o curso do río. Chegou á unha sobreira. Sabía que o carballo estaba ao outro lado do río, pero como iba a facer para cruzar, se el non sabía nadar? Tomou un anaco da miña cortiza, poderás beber e a outra beira chegar. Era entre lusco e fusco, cando Breogán se adentrou nun souto. O chan estaba cheiño de ourizos. O neno tiña moita fame, comeu castañas a fartar. Entón os castiñeiros dixeron: o caballo de a botella tens que buscar. Pois entón, marcho que teño que marchar. Lixeiro chegou a unha carballeira. Ali estaban os porcos que escaparan por a mañá. Había tamén moitos carballos. Un deles era especial. Ti eres moi velliño, non si? Atiraches, meu neno. Estarás aquí cando sexa vello. Se ninguén me tala, aquí hai estar. Breogán e o carballo estaban a falar cando... Ai, meu figuillo! Mamá, non tes que chorar. As árbores axudáronme e vounos coidar. E con isto rematamos a clase. Veña, colled a merenda e imos a polo penúltimo recreo do curso. Marta, mañá é San Xoán, temos que organizar esta forma. Que den por Antón de falar nos recreos que se apunten. Buf, eu paso, todos os anos o mesmo. Mira que é Rosmón. Si, o que ti digas. Basta de, cada día quere facer menos cousas. Se están estas pernas como todos os anos, que se San Xoán, que se Cacharela... Ai, eu paso, estou desexando que chegue o verán para pasar ben de tempo pegadiña a Switch. E ti que? Non ves nada? Si, bueno, supoño que é mellor que carrexar leño. Ai, mira que está raro, camiña, que temos que sair. Imos organizarnos. Trouxen para anotar e non esquecer nada. Non se lle escapaba unha garrafa. Eu penso que para forrar tempo sería mellor dividirse en dous grupos. Estou contigo. Un grupo pode ir a polas ervas e outro carretar a leña. Pídome para eleccións ervas. Chispas. Vale. Miguel e Laura a polas ervas. Eu tamén, vi nun libro na biblioteca que nos va a servir de axuda. Creo que sei de que libro falas. Anótame a mí tamén e vamos mañá a buscala. Todo o sábado ás 10:30, diante do cole, non é? Somos un equipazo. San Xoán é o meu día favorito do ano! Mirade, aquí está o libro que dicías, Marco. Ese mesmo é. E dicís que hai salvas as ervas que leva o cacho de San Xoán? Sí, isto é un caderno de campo con fotos e ilustracións. Menuda chulada, controlas un montón de plantas e animais, Marco.
Ruda. Ruta creveoles. Esta planta sempre foi utilizada como erva antibruxas. En a nosa zona case todas as casas teñen unha plantada na entrada para evitar que as bruxas entren. Non haberá médica que sea bruxista. A ver, Cris, deixa. Pirade ou estraloque. Digitalis purpurea. Tamén se coñece como croques, troques, dedaleira, dedos de bruxa ou gorro de fadas. Diz que onde medran é lugar de reunión de megas. Aquí están. Entón estamos todas? Meu pai deixoume aquí coa leña xa fai tempo. Levaba presa o home. Vive estresado, teu pai. Cala, cala, non me fales. Usan esta festa para levar as ervas. Bueno, xente, nós imos ir indo. Vémonos despois na praia. Ei, onde se meteu Lois? Pero se estaba aquí hai un momento. Falta leña na bolsa. Lois! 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 Veña, Berta, outra carreira. Queres que che machaque outra vez? Espera, que lles pasa a eses dali? Xa te estás acobardando. En serio, Berta, atende. Son compañeiros da miña prima, van xuntos a comedor. Parecen nerviosos. Achegámonos. Mira que eres curiosa, imos logo. Xa me coñeces, sempre en busca de aventura. Hola, estades ben? Pareceunos que estabais preocupados por algo. Precisades axuda? Hola, quedamos aquí para ir á praia das Lapas, pero un dos nosos amigos acaba de desaparecer. Como? Estades seguros? Segurísimos, estaba aquí hai un momento. Un grupo iba a ir a polas ervas, pero él iba a vir con nós, e de súpeto, paf, esfumouse. Vos non veríades algo, non? Lois é alto e moreno, pois agora podis pareceume ver a un señor baixar co un neno por a costa. Como que un señor? Pero que está pasando? Vou escribir aos pasotas a ver se foi cara un deles, ou saben algo. Boa idea! Farei o mesmo co grupo que foi a polas ervas. Onde diantre se meteu este rapaz? Imos, non hai tempo que perder. Que viciada, rapaces, por fin vacacións. Xa traballar, hola viciar. Ei, atendede, acabo de escribirme a Xiana, Lois desapareceu. Que dis? Precisarán axuda, igual deberíamos ir. Nin de broma. Eu daqui non me movo, estou a piques de pasar a pantalla. Que lles vas contestar? Nin lle contestes, senón non van a deixar de rayar. Non sei se quedo convencida. Unha cousa é pasar do plan e outra deixalos tirados. Mirade, a gorra de Lois! Foi comezando a preocupar moito. Esta é como a madeira que nos deu teu pai. A mesma. Podemos seguir nesta dirección a ver se tocamos algo máis. Avisei a outro grupo para que veña por outro lado a ver se ven algo. Eu escribín os pasotas, pero pasaron de nada. Sorpresa ninguna. Tranquilos, seguro que aparece. Mirade, este é o xersei de Lois. Non estarás pensando que hai moita corrente. Mirade, non é aquí anda ali? Como? Lois! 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 Pero a ver, onde me metedes? Llevo esperando media hora. Que dis? Estábamos moi preocupados. E iso por que? Que diaños picou? Marchete sen avisar, Toleira. Marchei apurado. Fin ao meu avó ao lonxe. Fun correndo cargado para que nos axudase a traer a leña. É un tío fortísimo. Menudo susto levamos.
Perdoade, ellas son Berta e Elena. Estaban no cole e viñeron a botarnos unha man. Non somos casetas dos nosos compañeiros, non? Xa sabemos que non se dignaron a vir. Hai que ter pouca empatía. Aviseilles hai nada, pero non me fixeron ni caso. Teño algún problema con tanto videoxogo. Que videoxogo nin que gaitas? Que pasa, bros? Sentimos non ter axudado. Quixemos aportar algo e pasamos pola peixaría. Eu vin obrigado por estes dous que se puxeron pesadísimos. Pero a idea das sardiñas foi miña, Non hai sanción sen sardiñas. Algo é algo, hai que querendo como son. Pinta que este será un bo San Xoán. Pero, no, ya caí. Acción. Acción. Bueno, pues no. No, está por la partida. Abordaxe! O tesouro de Benito Soto xa é noso! Está na coa do confendido. Está custodiado por un congro de máis de 2 metros. Pero podemos facelo! Somos a tripulación do Capitán Chocalleiro, fillo dun can! Quen é o Capitán Chocalleiro? O Capitán Chocalleiro somos todos! Pasen, pasen. Esta é a nosa biblioteca do centro. Senten, que agora cendo a luz. Na redacción do Barrallocas Diario estamos preocupados pola deriva que están a tomar os comentarios na radio escolar do vos alumnado. Vertidos Chirosa non pode permitir que publiquedes esas analíticas que fai o seu alumnado. Refírense vostedes ás verteduras contaminantes que están analizando os alumnos e alumnas no centro no contexto científico? Está en xogo moitos millóns de euros e solo por uns poucos peixes mortes e uns berberechos que non teñen tanto mercurio. E ademais somos empresas estranxeiras que queren invertir nunha empresa igualita pero moito máis grande. Pero estas analíticas están supervisadas por un equipo de traballo do contexto científico. A contaminación é real, a non ser que os vosos expertos non a vexan ou non o queiran ver. Non pode facer esas analíticas. O Barrallocas Diario perdería 662.000 euros en publicidade institucional. Tendríamos que pechar. Tamén escollesteis un nome que... O Barrallocas. De Cheirosa non digo nada. Xa o decides vos. Vertidos Cheirosa concede a este centro camisetas de fútbol co logo de Cheirosa, cartéis e moitos trofeos para o torneo de fútbol Vertidos Cheirosa. E queremos montar unha empresa igualita pero moito máis grande, Macro Vertidos Cheirosa. Vertidos Cheirosa e mecenas do noso partido político, nin goroteiros, larapeteiros, e danos tantos cartos que nadamos na ambulancia. E as nosas analíticas son mellores que as vosas, moi ben fetiñas polos nosos técnicos, que adoran a seu amado líder. As forzas vivas a completo, e todas a unha. Non hai nada, pai, como doce color da nai. Todo foi a pique, todo gastei. Bailando, bailando na casa de Mary Stanley.
ollos de azucre de Mary Stand-by, os ollos de azucre de Mary Stand-by. Bailando na casa de Mary Stand-by, bailando na casa de Mary Stand-by. O Capitán Chocalleiro! Fillo do mar! Disposto sempre! Contra o mar! Ben, pois logo queda todo claro. Cada un sabe o que ten que facer. Se xurde algún problema, volvemos convocar outra xuntanza aquí, na taberna de Mary Stand-by. E ninguén debe saber que a taberna é o multiusos. Cando lle fixeron unha cousa escolar a Pedro, axudámolo doutro xeito. Isto vai ser moito máis complicado. Queren pechar a radio escolar. Somos a tripulación do Capitán Chocalleiro. Temos que intentalo. Seios tan nobres na radio. Serían desprendemento de palabras caídas das ondas marcianas. E se lle metemos auga de mar e uns xureliños, xa temos un acuario na peixeira. Daquela, as noticias van sair un pouco esvaídas e picanasal. Logo van con as outras radios. Pero que dis, Pastrán? Radio Faladoresela e a Radio Sentinela. A radio sen cancela. A ver se non queda en Radio Corruptela. Por iso o mar é tan importante. E ademais para nós, que vivimos del, preto del e con el. Imos comer todo o que botemos ao mar. E o mar vai nos devolver nos peixes, nos mariscos, nas praias. É hora do recreo! E desde feito, imos gastarlle unha broma ás mestras. Ao mesmo tempo, imos axudar aos nenos da radio da escola. E a final será cando sea cantiga de Mary Stand-by. E cando... Como pensades, para este traballo do cambio climático, o máis importante é buscar información cualificada. Non me vale a opinión de uns negacionistas que non aportan datos científicos, nin de uns youtubeiros que sacan a man pola fiestra e se non chove din que non hai cambio climático. Podo ir á biblioteca que vin un libro onte, creo que se titulaba ¿Pero qué pasa con el clima? Sí, había varios que falaban do tema. No expositor había un titulado Cambio climático. E con ese xa fago o traballo. Na radio hai un pincho de información da ONU que quedou cando se fixo o último programa. Pois si das tres, as consultamos varias fontes. Mestra, podo ir ao baño? Ben, pero non te entreteñas, que temos pouco tempo. Nenos, ide revisando o novo material e subliñando as partes que nos poden servir para o traballo. Mestra, a directora quere falar contigo agora. Ten que ser precisamente agora? Sí, dixo que era urgente. A ver que tripa lle estupou a esta agora. Lembrade que a tripulación pirata do Capitán Chocalleiro seremos a garda pretoriana de Ana, a nosa Anne Bonny, que xa está na radio. Pois eu serei Verba Negra. Pois sou Francis Drake. Eu Benito Soto, o de Pontevedra. E que vos parece George Silver el largo? A nosa misión é impedir que ninguén entre na radio, ata que se o sinal. E xa entón será o momento da maniobra de distracción, para conseguir darlle tempo a Anne Bonny para a emisión. Todos para un! Iso é dos mosqueteiros, e nós somos piratas. Pois entón, Capitán Chocalleiro, fillo dun can!
Como vos ia dicindo, o ser humano ten a obrigar ser solidario cos menos afortunados e saber axudar e a ser fraternal cando é necesario Mestra, agora vai pasar algo que nestes momentos non lle podemos explicar, pero queremos que saiba que vai ser un acto de solidaridade que dentro duns minutos vai entender. Tres pasos adiante, tres pasos atrás, viras á dereita e ali están. Bailando, bailando na casa de Mary Stand-by, bailando na casa de Mary Stand-by. Emitimos en streaming, en transmisión, en directo de vídeo, para toda a comunidade digital do planeta. Na redacción do Barrallocas Diario estamos preocupados pola deriva que están a tomar os comentarios na radio escolar do vos alumnado. Está en xogo moitos millóns de euros e solo por uns poucos peixes mortes e uns berberechos que non teñen tanto mercurio. Pero estas analíticas están supervisadas por un equipo de traballo do contexto científico. A contaminación é real. O capitán Chotalleiro somos todos! Perdón, es que Andrés estaba en el baño, no podemos entrar. Barrallocas Diario. Perde dinero por proyecto ración. Los demás. Estamos serios, sé que esto es serio, Joel. 3, 2. Para o torneo de fútbol Vertidos Chirosa. Miércoles. Eres un empresario serio, ¿vale? Y un partido. Escena 3, toma una. 2. Un xirazo está torcidiño. É o mecena do Vertidos Chirosa. Escena 4, toma tropecientos. ¿Es la 4? Sí. No, la 7. La 7, perdón. No, se lo dices a Joel, ¿eh? Hola, soy guapo. 3. Toma 7, escena... No. Escena 7. Toma 7, Escena 7. Escena 7, toma tropecientas 1. Grabando. Escena 1, toma 9. No, al revés. ¡Ay! Toma 1. Pose pirata. Corte. Bueno, ¿qué tal las curtas? En pantalla grande, aquí no tienen. Fantásticas, ¿no? Bueno, enhoraboa a todos e a todas. Eu xa sei que o que máis vos gustan son as tomas falsas, verdad? É o máis divertido sempre. Porque cando gravamos ou cando gravades no directo sempre hai erros. Eu aquí tamén meti na pata. Porque a curta do cole de Cela chameille o pirata Chocalleiro, verdad? Pero non era así, non. Era o capitán Chocalleiro, así que mis disculpas, a corrección está feita ben xa, verdad? Moi ben. Pois vimos os tres o
nos pode poñer aí xa na pantalla grande o CEIP Jesús Golmar con a súa curta Árbores no Camiño. A segunda curta era do CEIP Torre de Hércules, aí as temos, con Misterio de San Xoán. E a terceira do CEIP da Torre Cela, o Capitán Chocalleiro. Ben, non? Bueno, ahora toca saber cal dos tres finalistas pois levou o premio. De todas maneiras, os tres coles levaredes un certificado de finalistas do Miniflip e, sobre todo, o máis guai que ver a vosa curta en esta pantalla tan grande aquí no cine. Para poder saber cal é o premiado, vamos chamar a Suso Portela da Fundación Novas e os voluntarias e voluntarios do Miniflip, que son os que nos axudan a que todo isto funcione no día de hoxe. Así que, Martín, podemos poñerlle unha música así molona para que suban tranquilamente e veñan ao escenario, por favor? Bueno, aquí temos os voluntarios e as voluntarias. Nos van a contar, a ver, o cole ganador, no? O centro educativo ganador, que vai levar de premio? Vai levar o trofeo do FIC, da Minific. Moi ben. Vai levar un lote de libros. E vai levar unha formación audiovisual. E agora xa vos deixamos con Suso Portela da Fundación Novas, que ten un sobre que o que andamos a agardar a ver quen é o gañador desta categoría de educación especial, educación infantil e educación primaria. Bueno, bons días a todos e a todas. A Fundación Novas, como sempre, un ano máis estamos aquí apoiando o Minific, a vos, as obras que tendes nos colexios, e esperamos seguir moitos anos máis. Vamos co premio. Pola originalidade na creación de toda a estética da curta e a capacidade para contar unha historia de forma colectiva, o premio a mellor curtametraxe de educación especial, infantil e primaria do FIC Bueu 2025 é para Árbores no Camiño. Do colexio Jesús Golmar de Lalín. Dale, por aí. Bueno, noraboa. CEIP Jesús Golmar de Lalín. Que tal? Bueno, algún ou algunha nos quere contar si foi fácil, si foi difícil, si vos levou moito tempo, se foi divertida facer esta curta? Alguén quere contarnos algo de como foi toda a produción? Bueno, estamos curioseando o premio, que é o máis importante, di que sí. E os maiores que andades por aí, queredes contarnos algo? Sí, pois adiante. Todo para vos.
Bueno, o primeiro, agradecervos a vos, de verdad que xa foi un premio ser finalistas, non contábamos con elo. Moitísimas gracias ás familias. Recordar neste momento a un compañeiro que falta que nos compuxo a banda sonora e hoxe non pode estar aquí. Entón agradecerlle moito porque non sería o mismo a curtametraxe sin el. E cando viñamos para aquí, viñamos falando no coche unha compañeira máis eu e sei que me deu un recado de algo que tiña que decir. Que era? Porque somos así como uns flipaos. Que era o que había que decir? Das nosas, non me acordo. Das nosas familias, que lle había que agradecer. Sí, súper agradecida. Porque no noso pueblo estamos en festas. E en vez de estar na festa onte pola noite, estivimos dormindo para poder vir aquí. Así que súper agradecidos. Moitas gracias. Moitas. Bueno, vamos. Bueno, noraboa a todos os centros que participaron nesta gala de escolas, porque é unha maneira de que o cine siga vivo, sobre todo nas escolas, e de que comecen xa desde moi pequeniños a facer as súas probas e a traballar co cine e a terlle aprecio, que podemos comunicar moitísimas cousas con el, vale? Bueno, por fin vos toca a vos, os maiores, xa era hora, verdad? Que levades aí agardando moito rato. A que sí? Pois mirade, agora imos a saber quenes son os 3 finalistas da categoría de educación secundaria, aínda que hai algunha curta tamén de bacharelato. Toca vos a vos, de acordo? Imos primeiro a adiviñar exactamente a estrutura e igual que na categoría infantil de educación especial e de primaria, vale? Temos 3 centros educativos, o IES de Chapela, o IES de Arzúa e o IES de Ramón Cabanillas, que xa andan por aí expectantes para ver tamén a súa curta aquí no Minific. Pero non sabemos como se titulan as súas curtas, así que a ver se Marca topa por aí as pistas para adiviñar o título. Son temas xa de maiores, os que nos traen hoxe aquí os colexios e os centros educativos de secundaria. Conto de lobos, sí. A ver como se titula para non meter a pata. Como lobos, casi acertamos. Pero sí, trata sobre lobos. Sí. Sobre lobos. Esta é a curta que chega dende Redondela, do IES de Chapela, dos nenos e as nenas que o ano pasado estaban en cuarto da ESO. Un aplauso para eles, por favor. A ver se adiviñamos agora a segunda curta que temos, a segunda peza. Por desgracia, esta peza hai de adiviñar moi rápido porque está de superactualidade. Ojalá. Pois sí. Sí, señor. Son bombas, a guerra, verdad? Que a temos aí, guerras que comenzan e que nunca rematan. Está pasando agora, é como se titula a curta que chega de Arzúa, do IES de Arzúa, do alumnado que o ano pasado estaba en primeiro e segundo de bacharelato. Vamos a darlle un aplauso porque os pequenos tamén son conscientes destas desgracias mundiais. E aí vai a terceira curta finalista, a terceira peza. Ai, é que esta peza trata sobre a soidade. Igual por eso aínda non hai nada aí.
o mar, a morriña, a soidade. Sabedes cal é xa, verdad? A que faltaba. Se titula Mariñeira. Chega de Cambados. O alumnado do equipo de dinamización da lingua galega, que o ano pasado estaba en primeiro e terceiro de secundaria, e máis o alumnado de segundo de bacharelato, do IES Ramón Cabanillas. Un aplauso para eles. Bueno, eu creo que agora temos que visionar as curtas, non? Para polo menos ter a nosa opinión, a ver se coincidimos co xurado. Parece vos? Sí? Pois vos deixamos con estas 3 curtametraxes da categoría de secundaria. Agardamos que vos gusten. Ata ahora. Agora pasou xa, e non hai paragüeiro que o arranxe. E é mellor calar por si acaso, por si volven e preguntan e che din: veña vostede connosco, que cho poden decir, e te levan, que te pode levar. E meten talí naquil cuartiño e pregúntanche: onde estaba vostede o sábado ás 2 da mañá? Eso por che preguntar algo. E ti non sabes que dicir. E soltanche un viaxe... E aguantas, porque inda que non queiras, aguantas, Eduardo. Aguantas ou te perdes. Aguantas como aguantan todos. Aunque despois os amigos che digan que ti non tes o que ten que ter un home, porque se mo fan a min, mordelles o corazón. Que todo o mundo é moi valente, todo o mundo. Pero xa se viu que cando entraron na taberna e preguntaron polo Roxo, ninguén se atreveu a defendelo. E iso que todos eran amigos dele. Pero cando lle dixeron: Roxo, veña vostede connosco, ninguén protestou. E agora o Roxo está apodrecendo. E o mal foi dil, que morreu por se meter onde non debía. Que o tiñamos ben avisado, que lle tiñamos ben dito: mira, Roxo, que vas a acabar mal, mira que vas por mal camiño. Pero il era testarudo e non fixo caso, porque volta que todos os homes somos iguales e que temos dereitos. Home, sí, eso sabémolo todos, me cajo na puta. Tamén o sei eu. Pero non se pode falar. Que non, home, que non se pode. E hai que aguantar e deixar os dereitos e as valentías a unha beira. E se mexen por ti, deixa que mexen, que por que han levar. E de nada che val que vayas alí e lle digas: hai que estou eu, que son irmão do Roxo, e veño a lles preguntar que fixeron do meu irmão. Que lle como fija do desgraciado que fose. Que non che val de nada, e vanche decir que eles non saben, que alá o xuez, e o mellor cóllente. E mañá apareces tamén tirado nunha cuneta. E o que te azuce e che diga que non eres home, que non eres merecente de ser irmão do Roxo, dille que cale. Que a vida é así, e o que manda, manda, e o que non, non manda nada. Dígoche eu, Eduardo, dígoche de corazón, que a ti non te nomearon para nada. Para nada, Eduardo, para nada. Porque o meu fillo é testigo de que Soilo lle dixeron: ten que vir connosco para arranxar un asunto. E o teu irmão díxolles que non iba,
que il estaba bebendo e que non tiña ningún asunto que arranxar fora de ali. E entón eles sacaron as pistolas e xa non falaron máis. E o Roxo mirou pros compañeiros e preguntoulles: "E que xa non hai homes?" E eles calaron coma mortos. Pois outra cousa non se podía facer se non querían morrer todos ali. En aquel intre chegou a Sara e díxolles: "Onde levan o meu home?" Pero non lle contestaron nada. Que eu penso que eles iban cocidos, que o Roxo era moito home e tiña medo de que se lle repuxera. Mandaron a subir a camioneta blanca e marcharon con il cara ao monte do Sarnadoiro. O demais xa sabes ti. Apareceu morto dun tiro na cabeza. Agora xa pasou. E é mellor calar. Tamén calou o médico cando lle levaron o fillo. Sonche cousas da vida e dos homes, que somos lobos uns pros outros. Coma lobos, Eduardo. Digo cho eu, coma lobos. Está pasando agora. Mentres lemos estas palabras. Mentres andamos polos corredores do noso centro. Mentres o alumnado estuda e aprende. Mentres o profesorado explica a materia. Está pasando agora. Mentres saímos de clase. Subimos e baixamos do autobús camiño das nosas casas. Está pasando agora. Non fai falta ir aos libros de historia. Nestes momentos, Palestina sofre un ataque continuo en forma de xenocidio por parte das tropas ocupantes de Israel. No mes de abril de 2024, superan amplamente as 32.000 persoas mortas, masacradas. Case 80.000 as feridas. 1,7 millóns de persoas desprazadas dos seus fogares. Casas, hospitais, escolas destruídas de forma sistemática e planificada. En 5 meses de guerra, morreron máis nenos e nenas que no conxunto de todas as guerras do mundo dos últimos 4 anos. A comunidade escolar temos a obriga de actuar fronte á barbarie. E actuar como que somos, parte da sociedade civil. Para presionar os nosos gobernos co fin de parar este xenocidio. A LOMLOE, no seu primeiro artigo, afirma como un dos nosos principios a transmisión e posta en práctica de valores que favorezan a liberdade persoal, a cidadanía democrática, a solidariedade, a tolerancia, a igualdade, o respeto e a xustiza, o silencio, a equidistancia. Ignorar o que está a suceder en Gaza é incompatible coa solidaridade, a xustiza e a cidadanía democrática. Esta mesma lei comprométenos a velar polo cumprimento da Convención sobre os Dereitos das Crianzas, adoptada polas Nacións Unidas. Esa mesma convención, no seu artigo 6, afirma que toda crianza ten o dereito intrínseco á vida. A vida de todas as crianzas, tamén as palestinas. Hiba Kamal Abu Nada foi unha poeta, novelista, bioquímica e activista feminista de nacionalidade palestina.
nacida na Meca o 24 de xuño de 1991. Morreu o venres 20 de outubro de 2023, á idade de 32 anos, na súa casa de Jan Yunis, na franxa de Gaza, por mor dun bombardeo por parte das forzas israelís. Un día antes de morrer, escribiu o seu derradeiro poema. A noite na cidade é escura, excepto polo brillo dos mísiles. Silenciosa, excepto polo estrondo do bombardeo. Aterradora, excepto pola promesa tranquilizadora das súplicas. Negra, excepto pola luz das víctimas. Boas noites. Ola, señora Lola, que tal vai? Vai ata a torre, non si? Vou, ben sabes que vou todos os días. Ten que vir un día con nós mentres mariscamos, que seguro que ainda nos dá vos consellos. Sí, moito nos ten ensinado cando empezamos. Eses tempos se retiraron. Agora vou ali a estas pedras a sentarme un ratito. E teñades. Veña, ata logo. Bo día. Non falla un día, Carmucho. Sí, finiña, sí. Non dá asumido que o Xonás morreu lá nas Azores. Sí, aínda pensa que vai volver algún día. A súa cabeciña xa non é o que era. Veña, apurade, que como sempre vamos a chegar tarde. Maldito, roubaches no meu home. Nai, vou levar os nenos ao instituto. Vai tranquila, filla. Vas ir ata a torre? Marchamos, avó. Que pase unha boa mañá. Chao, cariño. E ti, vas te sin darlle un biquiño a boa? Claro que non. Imos. De calogo, nai. Ten coidadiño. Chao. Levades todo para o colexio? Sí, sí. Seguro? Que sí. Bueno, e tendes examen hoxe, algún examen? Non, pero dixo a de música de facer unha foliada ou algo así. Veña festa, todos os días festa. Bueno, veña.
Aquí vos deixo. Ata logo. Portadevos ben, que non teña que chamarme Lorena, Eu creo que hoxe. Hoxe? Eu se non me equivoco mañá, pero a verdad é que non estudei moito. Hola, que tal a túa avó? Como sempre, non deixa de ir cara ao peirao. Dende o meu avó non volve a ser a mesma, e cada vez a súa cabeciña perde máis. O meu avó era igual, pero olvidarouse das cousas pequenas e despois xa non nos reconoce. Que hai, chaval? Outra vez encontrando o Ferneiro. Home, rondo para ir, non sei. Como te hace? Aí vai a belleza. Ya, señora Lola, está medio tola. Que clase nos toca agora? Galego, con Xosé Pro. Va, o Paspán ese non se entera de nada. Ostras, aí vente o avó. E vos que facedes aquí? Non teñades que estar no instituto? É que hoxe hai folga. Folgar si que folgades vos. Ostras, e a señora Lola non estaba ali nas pedras? Por que non ides mirar a ver que se pasou algo? Vamos, vamos, corre! Rapaces, imos coller os ordenadores, abrilos, no tema 6, vale? No apartado de educación literaria, e comezaremos coa explicación da biografía e da obra fundamentalmente de Rosalía de Castro, sobre todo da obra, vale? Comezaremos coa análise de algún poema de Hola, Marta, perdón. ¿Puedes salir, Marco? Sí. Ata logo, Marco. Por que teño que sair? Chamou tua nai. Debe pasar algo na casa. Imos agora para lá. Adiante. Hola, María. Perdona. Podes sair, Mariña? Sí, claro, Mariña. Chao. Hasta logo. Non sei, non debe pasar algo na casa. Venga, imos. Perdoa, non podes pasar, son inspectora Núñez. Eu son Marco, que lle pasou a miña boa? Tranquilo, está ben. Tirouse daquelas rochas da lá. Xefa, Dime. atopamos isto, que nos queda, señora. Vale, grazas. Os meus compañeros atoparon isto, sabes algo? Sí, é da miña avó. Que lle ocorreu? Uns rapaces viron a tirarse a auga e salvárona. Salvouno que era para ali. O neto do señor Graciano, é o mellor amigo da avó. Os filliños. Grazas por todo, inspectora. Nada, nada. Por favor, faga o favor de manternos informados. Sí, calquera cousa, avísoche. Veña, vamos, rapaces. A avó está na UCI. Está no hospital. Marco, por favor, es que te iba a hacer una irmán, ¿vale? Eu vou me encargar de estar coa avó no hospital. Venga, vamos levar a sala. Mariña, vou facer desear. Mira, encontrei esta foto de sabes cando eras xoves. Non sabemos nada da avó.
Se queres mañá imos xuntos, señor Graciano. Vale, que vas a fazer de cenar? Tortilla e pataca. Queres que estará na casa? Sí, sempre está facendo cousas do mar. Bos días, podemos pasar? Pasando, pasando. Perdón, cadeira sentadas. Hola, Graciano. Non somos os netos de Xonás e Dolores. Ben sei quen sodes, ben sei. Os netos de meu amigo Xonás. O que non sei moi ben é que facedes aquí. Queríamos saber que foi del. A nosa avó non nos quere contar. Si, eu xa non lle acorda. Sabemos que tías un dos seus mellores amigos, pero pouco máis. Vimos esta fotografía deles dous na casa. Teu avó, Xonás, foi o mariñeiro máis bravo que coñeceu o pobo. É gran amigo leal. Moitos se querían vosos avós, Xonás e Dolores. Daba gusto velos. Home valentoso, coa muller máis bonita da vila. Salvou unha vida aquela noite do naufraxio nas Azores. Vino morrer. Aquel golpe de mar foi terrible. Eu case vexo morrer a vosa avó, se non chega a estar meu neto e os amigos con ele. Hola, boas tardes. Hola, boa tarde. Deixo aquí as botas, vale? Deixa. Mozos, é hora de que marchedes. Sí, vamos ver se temos noticias do hospital. Mamá estará a chamar. Vamos, vamos. Moitas gracias, señor Graciano. Gracias. Sí, penso que esta. Non sei, non vai no seu nome. Hola, filliños. Avó! Vinimos ver a tumba do avó. Filliña, o avó non está aquí. Sí, xa nos contou o señor Graciano. Se queres logo vamos un chesquiño ao peirao. Sí, hoxe non basoa. Que ben, meus netos, veña, vamos, acompañádeme. Nas pedras e nas bateas nas que me criei de rapaz, vía sentada no muelle unha bella rezar, enlutada en corpo e alma, rompíame o corazón de centos de veces de vela, ela nunca me mirou. Esta bella mariñeira é a viúva dun patrón, o mellor mariñeiro que parou o pobo dende que o mundo ten sol. 30 anos fai do naufraxio da ruliña nas Azores, 30 anos a tolería da señora Dolores. Aí onde a ves meu irmán sigue esperando o patrón. Ninguén conseguiu que entendera que un mal día naufragou. Ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ai, la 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 la, la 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 la. Ai, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ai, la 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 la, la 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 la. Fai un mes fun a pouco, eu mirar cara ao porto, non vin a
dixeron que o conto está morto. O día do Natal, cun tremendo temporal, correu polo pobo tola, como nunca viron xamais. Dixeron que ia contente antes de tirarse ao mar. Gritoulle aos 4 ventos, hoxe volto o meu Xonás, hoxe volto o meu Xonás, hoxe volto o meu Xonás. Ai, la, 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 la. Ai, la, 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 la. Nas pedras e nas bateas das que me criei de rapaz, vía sentada no muelle unha vella a rezar, enlutada en corpo e alma, rompíame o corazón. De centos de veces de vela, ela nunca me mirou. Esta bella mariñeira é a viúva dun patrón, o millor mariñeiro que pareu o povo dende que o mundo ten sol. 30 anos fai do naufraxio da roliña nas Azores, 30 anos da tolería da señora Dolores. Aí onde a ves, meu irmán, sigue esperando. Yo voy. Bueno, nos queda un pouco a pel de galiña, despois de ver estas curtas. Noraboa aos 3 centros finalistas e agora xa queda a última parte da gala. Vale? Imos a ver, imos coñecer cal destas 3 curtas é a gañadora. Aínda que eu creo que as gañadoras son as 3. O IES de Chapela coa súa curta Como Lobos, que como cambia a percepción da cor o roxo despois de ver esta curta. O IES de Arzúa con Está pasando agora, e se está pasando agora tamén hai que falalo agora nos centros, nas casas e nas noticias. Está aí, non podemos obvialo. E o IES Ramón Cabanillas con Mariñeira. Que dura a vida de as familias do mar e a soidade que mostra esta curta en moitas familias. Un aplauso para elas e para eles, por favor. Bueno, pois para repartir este premio, vale, para asignar este premio de educación secundaria, temos a Paz Castro, da editora Calandraca, e os voluntarias e os voluntarios que nos veñen que vos veñen entregar os vosos premios. Imos poñer un pouquiño de música para que les poidan subir e poder coñeceros. A ver a onde se vai estes premios que nos traen estes voluntarios. A Redondela, a Arzúa, a Cambados, non sabemos. O que sí queremos saber é que nos traedes, por favor. Adiante. Traemos o premio de formación audiovisual. Traemos o premio do Minific. E traemos algúns libros.
E damoslle paso a Paz Castro, que está aquí con ese sobre tan especial, así que todo teu, Paz. Grazas, Olaña, grazas, Marc. E moitas grazas á dirección do Minific por facer posible esta gala de escolas galegas na que estamos dende Calandraca encantados de participar un ano máis. Que fará unha editorial colaborando cun festival de cinema? Pois apoiar, dende logo, a creatividade e a comunicación. Nos tempos da inteligencia artificial, estar apoiando o talento, a creatividade das nenas e dos nenos, das mozas e dos mozos, para nós é fundamental. Nos facemos libros para soñar, que están impresos en papel, e vos, coa vosa imaginación, coa vosa fantasía, mas tamén co voso compromiso, plasmando realidades como as que estamos vendo nesta pantalla, pois estades imprimindo imaxes, grazas, imaxes en movimento nesta pantalla grande. Así que felicitarvos a todos os finalistas, porque dende logo é un premio que entre todos os traballos presentados esteades aquí, e animarvos pois a que sigades plasmando con lápiz, papel, colores os vosos soños, que seguro que se van facer realidade. Agora teño aquí un sobre cunha mensaxe importante. E di: pola súa capacidade para congregar a toda a comunidade educativa ao redor dunha historia interxeracional, empregando o cinema como elemento de cohesión comunitaria. O premio a mellor curtametraxe de educación secundaria FICBUEU 2025 é para Mariñeira do IES Ramón Cabanillas. Noraboa, adiante, pasa por acá. Sigue dando para que puedan vir para aquí. Vinde para acá. Vinde para acá, así cabemos todos aquí. Ahí estamos, muy bien. Bueno, parabéns a todos e a todas, actores, actrices, directores, directoras, demais profesións que tendes aí metidos. Queredes contarnos un pouquiño como foi? Queredes contarnos, bueno, algunha cousiña? O micro voso, adiante. Antes de nada, queremos agradecer pois a FICBUEU esta oportunidade de poder pois educar co cinema e darnos esta cobertura. E como ben dicíades, é unha historia dura, unha historia da vida, non? De, bueno, pois as familias que teñen unha desgraza do mar e con un trasfondo dun tema como é o Alzheimer por detrás, non? E si, intentamos xuntar a diversas xeracións e para min, que son, bueno, quen organizou un pouco todo isto, pois do máis bonito é ter a unha persoa como Graciano, que era o conserxe do noso instituto, e que me dixo unha das cousas máis bonitas e que xa pagou a pena facer esta curta, que el nunca puido dedicarse a facer o teatro e que sempre o levou dentro, e poder a súa idade facer este pequeno papel xa se dá por satisfeito, pois nesa inquedanza que levaba toda a vida, e iso xa pagou a pena. Ben. Lucía, por favor, Lucía, ven. Bueno, era Lucía, Mariña na curta, e foi moi difícil todo. Bueno. Como? Fálame un pouco, non? Non. Bueno, deixamos entón a Graciano, que xa que é o jefe, pois dadesme un segundiños para el, verdade? Graciano, por favor. Os que queira. Bos días. Moitísimas gracias polo premio. O que significou para min foi moi grande isto.
porque, o que di Xosé, tiña soñado algunha vez con facer unha cousa, aunque sea curta, en teatro ou en algo así, e con esta curta, pois, cumpliuse o meu soño. Foi unha cousa moi grande para min, e estou agradecidísimo. Perdón que estou algo nervioso, pero moitas gracias a todos esos. Gracias. Bueno, moitísimas grazas e que siga o cine. Gracines. Gracias. Gracias. Bueno. Bueno, pois a gala está chegando xa ao seu fin. Non me queda moito máis que agradecer aos mestres, as mestras que estades nas escolas promovendo esta arte que é o cine. Dende dentro, promovendo as novas xeracións, as non tan novas, e, bueno, aportando a vosa axuda dentro desa gran programación que hai que facer todos os anos. Gracias por compartir este día con nós, que sabemos que estades coas programacións a medias, organizando seguro que máis curtas para este ano. Graciñas aos nenos e as nenas, as familias, gracias ao Concello, que, bueno, forma parte tamén de este FIC, e, sobre todo, a xente do FIC e do Minific por contar outro ano máis con nós. Gracias aos que estades en streaming, ao outro lado, animamos vos a seguir esta xornada no Minific, e un aplauso, por favor, para toda esta organización. Pero eu xa vos dixen que cando rematara a gala, que a gala oficial xa damos por rematada, xa vimos as 3 curtas de cada categoría, xa sabemos os finalistas, bueno, disfrutamos moitísimo coas vosas pezas, e xa vos dixemos que agora que rematou a gala oficial, pois comeza un pequeniño xogo que nos ten Martín aí preparado e Mar tamén. Por qué? Bueno, pois porque mirade, vichedes aí cando entrachedes que había moitísimos libros, un montón de libros por aí ciscados? Pois moitos deses libros van a ir tamén para as escolas de todos os centros finalistas, ademais dun diploma, vale? Finalista do Minific, que tamén eso vamos, chegar a final non é fácil. Entón, para que poidades sacarvos un mural ou unha foto fora o carón do mural da Asociación de Alfombristas de aquí de Bueu, vamos a facer unha saída tranquila, vale? Entón, necesitamos que haxa luz na sala, se pode ser, e que teñamos por aquí voluntarios e voluntarias para que nos axuden a este pequeniño xogo. Sí? Comenzamos? Un segredo, e o que máis lle gusta aos voluntarios e as voluntarias é esta parte, a que sí? Sí. Bueno, pois o xogo é o seguinte, mirade, vos soa de algo un xogo que son así unhas liñas para completar? O aforcado, verdad? Ata aí facilísimo, verdad? Pois Martín, o noso músico, Martín Sánchez Paz, tennos preparado un montón de cancións aí, pero claro, é melodía. Sobre, casi todas son sobre pelis, ¿no? Sí, sobre pelis, sobre películas, a que estamos no FIC. Claro, agora vos toca traballar a vos, eu xa rematei. Tendes que escoitar a música de Martín, perdón, e intentar adiviñar de onde saí esa melodía, o título da canción.
Marc vos puso unha pista, non vos queixedes. Quen a saiba, levanta a man e estas voluntarios e voluntarias vos achegan o micro. A ver se acertades. Estades preparados e preparadas? Oídos afinados? Sí? Marc, cando ti... Martín, cando ti queira, a costumbre de estar... Cando ti queiras. Os de secundaria levantan a man, pero logo non queren falar. Coco. Coco, é Coco, Marc. Coco, sí, moi ben. A ver si Mar prepara a segunda canción por ahí, que xa está preparada. Antes de comenzar con esta canción, vamos a darlle un forte aplauso ao CEIP Torre de Hércules da Coruña, que vos están agardando fora xa na entrada co voso diploma e o voso lote de libros. Moitas grazas por vir. Ai, estades aquí, eu mirando para ali. Graciñas, noraboa. ¡Sorpresa! Ay, por aquí más levantadas, también. Aladín. A ver si acertades. Aladín? ¿Sí? Claro, por eso las letras se movían así, claro. Era alfombra mágica de Aladín, sí señor. ¡Qué rápidos! Este ano se está sendo moi rápidos e moi rápidas nestes coles, Va o seguinte, facemos outro máis? Sí. Bueno, pues veña. Sí. Atención, porque eu creo que este sí que oídes acertar por aquí diante. A ver cantas letras ten. A ver si Marco prepara. Frozen. Frozen. ¿Seguro? Ya lo dijeron. Va a ser que sí, ¿no? Máis pistas xa non fan falta. Moi ben, Fantástico. Bueno,
Capitáns chocalleiros, moi ben, noraboa e graciñas por vir. Vos están agardando ali o diploma e máis os libros para a vosa escola. Un aplauso para o CEIP Torrecela. Bueno, eu creo que a que ven agora, a canción que ten Martín preparada para vos, ten moito que ver con que marchara a Torrecela, verdad? Veña, a despedida entón. Piratas del Caribe. Piratas del Caribe, dijeron por ahí. Eu creo que sí, ¿eh? ¿Verdad? Nos vale, nos vale. A que chega agora non é tan coñecida, Non é tan coñecida. A ver se ¿Qué? 3? 2? Máis difícil todavía. Hai algún título dunha peli con 2 letras? Sí, hai, por aquí din, sí. Moi ben. Non fallades unha, cinéfilos e cinéfilas. Piratas, non sei se ven agora unha de piratas. No, agora non hai preparada unha de piratas, pero hai unha preparada que seguro que coñecedes, os que estades aquí diante, eu creo, Porque estivo nos cines fai pouco. A segunda parte. Inside Out. No, é tan difícil. Martín, puxemos moi complicada. Mira, hai máis levantadas, Hai algunha que se vai atrever? Sí que era. Perdón, é que dende aquí, como non se escoita moi ben, sí que era. Sí, perdón. Del revés. Vale. Vamos a despedir agora, a ver a quen lle toca, recibir o seu diploma e os seus libros. Dámoslle un forte aplauso e moitas grazas por vir ata aquí. O CEIP Torre de Hércules da Coruña. Graciñas, un aplauso para vos.
No, porque este chega hasta el final, ¿no? Solo falta secundaria, perdón, que xa me liei eu. IES, Chapela, como lobos. Graciñas. Bueno, a que ven agora, vamos a deixar a Mar que ponga as letras primeiro ou empezas ti, porque esta sí que a van a pillar enseguida. Ah, xa están, pois veña, adiante. Misión imposible, ¿no? Sí. É que aquí non se escoita nada, por eso andamos un pouco a relentí. Misión imposible. Bueno, Martín un crack, As clava todas, e vos tamén. Acertades todas, Bueno, quédanos dúas. Así que... vamos por la seguinte. Ah, que esta é máis difícil, dice, esta é máis difícil. É máis difícil. Eu creo que os maiores de todos, papás, as mamás, eu creo que van a acertar, Amélie. Pues con esta banda sonora maravillosa despedimos o IES de Arzúa con un gran aplauso. Gracias. Bueno, si no me equivoco, quedan aquí, aparte de las familias, que graciñas por acompañarnos, quedan aquí o Centro Xesús Golmar e máis o Ramón Cabanillas, verdad? Pois nos queda unha canción máis, unha banda sonora. A ver se acertades esta última. El Padrino. El Padrino.
Despedimos entón aos máis pequenos do teatro hoxe, do cine, do Centro Social. Un gran aplauso para estes gañadores da categoría de Educación Especial Infantil e Primaria. Xesús Golmar, graciñas, enhoraboa. O que queiras. Chao, grazas. Boa viaxe de volta. Chao. Noraboa. Bueno, Martín.